Nunha provincia como a de Lugo, moi ligada ao sector primario, a oferta formativa non podían esquecerse de estudos vinculados á agricultura e a gandaría. Co obxectivo de prover de traballadores cualificados a un rural cada vez máis abandonado, o IES da Terra Chá de Castro Riberas de Lea ofrece, entre outros, o grao básico de actividades agropecuarias. Dentro da familia profesional agraria, este ciclo é un dos que prepara o alumnado para a realización de operacións básicas e auxiliares nos ámbitos tanto da agricultura como da gandería. Este grado é diferente porque, digamos que é o primeiro eslabón dentro da formación profesional. Aquí chega alumnado que ou ben non está a gusto na ESO ou que non é o seu medio, como quen dice, entonces que ten un primeiro contacto. En concreto neste ciclo en cultivos agrícolas, manexo do gando e envasamento de produtos agroalimentarios. Aprendes cousas novas, aprendes a manter cuadras limpias, animales limpos, desinfectar e toda a vaina. Desde estos campos onde se cultivan os alimentos que chegan a nosa mesa, os xóvenes estudiantes aprenden técnicas e enfrontan os desafíos que presenta este sector. Entre as instalacións que atopamos no Instituto de Castro, destaca o invernadeiro, no que se levan a cabo as clases prácticas de operacións de preparación do terreo, plantación e sembra de cultivos. A mí o que me gusta é o traballo aquí con eles, pois ver cales son as fases todas para obter un cultivo. Partimos dun cultivo que xa estaba enraizado, unhas leitugas que compramos nunha tenda para poder implantar no suelo e ver o proceso de desenvolvemento delas. Todos aqueles que tiveran interés por estar en contacto co medio natural, pois podían facer estes traballos perfectamente. Una vez rematados estes estudos, os alumnos poderán desenrolar a súa actividade profesional en empresas agropecuarias adicadas a actividades relacionadas co cultivo agrícola e coa gandería productiva. Como ademais na zona onde vivimos hai bastantes explotacións, tanto sobre todo gandeiras, pero tamén agrícolas, pois traballo non lles falta. A veces os alumnos cando entran, pois poden dar traballo, digamos, pero despois cando se van, bótanos en falta, é dicir, inicialmente o mellor é un traballo extra para eles, pero despois sí que aprecian que este que non nos dábamos conta está facendo algo. Ao final, salir para fora, conocer máis granxas sempre aprendes algo. Hai novas cousas que non se fan aquí. Os ciclos de conservación do medio natural e xestión forestal son outras das ofertas que se imparten neste instituto, apostando pola inserción da mocidade no mundo rural e conectalos coa naturaleza.